Bueno, moi bons días. Empezamos. Moi ben, pois empezo. Bos días. Acabamos de rematar a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes, dos acordos máis importantes que os adoptamos. Empezamos pola Consellería de Infraestructuras, un acordo para facer unha actuación no Concello de Vigo que é a humanización da Avenida de Galicia. Ten que ver con obras de seguridade vial, seguridade dos usuarios e melloras que vai facer o Goberno da Xunta de Galicia na Avenida de Galicia, que é unha das principais vías de entrada á cidade. Hoxe autorizamos unha primeira fase, terá a súa continuación ata o límite co Concello de Redondela, dun proxecto de humanización desta estrada na parte que vai pola Avenida de Galicia, o investimento vai ser de 2,5 millóns de euros. O obxectivo principal, pois, fomentar a mobilidade sostible, a adopción de medidas para disminuir o tráfico e mellorar os itinerarios pionís que xa existen. A intención é licitalas despois do acordo tomado no último trimestre deste ano 2022 e comenzar as obras no primeiro trimestre, finais do primeiro trimestre do ano 2023. Vai ser un tramo de algo máis de 500 metros, a estrada de titularidade autonómica PO 323 e concretamente o treito comprendido entre o cruce coa Avenida Mariña Española e o Instituto de Ensino Secundario de Teis. Xa digo, son obras de seguridade peonil, glorieta, recolocación das marquesiñas, instalación de barandas e reposición de muro de peche existente, tamén, por certo, coa intención de integralo visualmente, mellorar a integración coa zona do Camiño Portugués que atraviesa polo lugar onde se vai facer tamén a actuación. Ademais, vai haber unha nova zona de aparcadeiro, se vai manter o aparcadeiro que hai agora mesmo na Avenida de Galicia e se fará un novo aparcadoiro nas inmediacións do Instituto de Teis. Ademais, esta actuación é necesaria porque hai que coordinala tamén co desenvolvemento do Campus do Mar, na zona de Tea, e, xa digo, terá unha segunda fase que chegará dende o remate das obras que os aprobamos ata o límite co Concello de Redondela. 2,5 millóns de euros, como digo. Segundo acordo, relacionado con turismo, seguimos coas declaracións de festas de interés turístico autonómico, que a que os acordamos serían 136 as festas de interés turístico así declaradas en Galicia. O que os acordamos foi declarar con estas características de interese turístico galego a Festa da Pataca de Coristanco, que vai ter lugar este fin de semana, se celebra dende o ano 1980, pois combina todos os elementos obxectivos que dan lugar, despois dunha avaliación, a estas declaracións cando proceden. Patrimonio, tradición, gastronomía, fomento de valores endóxenos, todo o que ten que ver co rural, tradición de produción, en fin, todo isto fixo merecedor a esta declaración, que ademais chega xusto a tempo porque este fin de semana se celebra esta multitudinaria festa. Seguindo en acordos relacionados co turismo, hoxe demoslle o visto bo a un convenio co Concello de Betanzos para a rehabilitación do Parque do Pasatempo neste Concello. Importe 1,5 millóns de euros. Está dentro do Plan Xacobeo Next Generation, son 23 millóns de euros para actuar en 12 bens declarados de interés cultural. O Parque do Pasatempo ten esta catalogación, esta declaración como BIC e, polo tanto, actuamos para restauralo paisaxísticamente, recuperar zonas húmidas que están moi degradadas, retomar o sistema hídrico orixinal, que ademais tiña moito valor deste parque, en definitiva, seguir actuando o abeiro deste plan e seguir desenvolvendo, xunto cos concellos, actuacións neste eido. O que fixemos, todavía quedan algúns acordos por tomar dentro da execución destes Next Generation. Xa adoptamos uns cantos que foron pasando por Consello. Este xoves tocolle o Parque do Pasatempo en Betanzos 1,5 millóns de euros. Cambiando de área, Consellería de Sanidade, importante acordo hoxe para os pacientes da área sanitaria de Vigo, especialmente os do Concello de Moaña. Seguimos con as actuacións para modernizar as infraestructuras sanitarias, a calidade asistencial e tamén adaptar os centros existentes aos novos deseños, ás novas necesidades que se derivan do modelo de atención primaria que está impulsando a Xunta de Galicia e que supón que se incorporan novas categorías profesionais e isto obliga a adaptar espazos dos centros que se existen aos novos servicios que se ofrecen, que se van a ofrecer nestes centros de saúde, por exemplo, neste caso, fisioterapia, odontoloxía, etc. Pois con esta intención, con este objetivo, hoxe autorizamos a contratación para construir un novo centro de saúde
en Moaña, por valor de 9,3 millóns de euros e un prazo de execución de 18 meses. Vai sustituir o que existe actualmente, que está emprazado na Casa do Mar, e, entre outras moitas melloras, vai supoñer a primeira en superficie, vai máis que dobrar a superficie actual do que está na Casa do Mar e vai chegar a máis de 3.500 metros cuadrados. Por lo tanto, se incrementa o espacio, se incrementan os servicios, vai contar con sala de telemedicina, para ecografías, área de fisioterapia, como decía antes, área bucodental, media dúcia de salas polivalentes, vai funcionar de xeito provisorio como punto de atención continuada ata que se establezca outro noutro lugar de xeito definitivo e, ademais, vai contar con máis persoal. Vai contar, ademais do cadro médico que ten actualmente, con a incorporación de 3 novos médicos dentro dese cupo de 106 que a Xunta convocou para a cobertura extraordinariamente do concurso de méritos. 3 deses 106 irán a este novo centro de Moaña, irán sin esperar a que se construya, pero cando este construído, pois incrementará xa de xeito permanente o cadro médico que ten ahora mismo este centro de saúde. Creo que fomos bastante áxiles, vemos ustedes que hubo unha serie de negociacións, conversas co Concello, e por non perder o tempo e por poder chegar precisamente a tomar este acordo canto antes, como fixemos hoxe, xa no ano 2020, en decembro, ainda non estaba transferida a parcela por parte do Concello, xa a Xunta licitara a redacción do proxecto básico e antes incluso de que se producira a cesión, xa estaban as conversas avanzadas, pero a cesión non se producira formalmente, xa licitáramos tamén neste mesmo ano, en xaneiro, o proxecto de execución. Isto é o que permite que hoxe mesmo adoptáramos o acordo para licitación, que é o acordo definitivo, xa digo, 18 meses de execución unha vez que está adxudicada a obra. Por recordar, dende o ano 2009 a Xunta construiu ou reformou máis dun centenar de centros de saúde, investindo máis de 120 millóns de euros. Lóxicamente, o acordo que tomamos hoxe é das execucións máis importantes dentro destes 120 millóns. Cambiando de Consellería, Consellería de Medio Rural, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deu o visto bo a 3 novos decretos de concentración parcelaria. A concentración parcelaria e a concentración de parcelas, ustedes o saben, é fundamental en Galicia, tal como está estruturada a propiedade da terra, para o despegue socioeconómico do noso agro, para reducir os custes de produción, para fixar población no rural, para loitar contra o abandono das terras, tamén para previr lumes. Ten un montón de beneficios, non son sinxelas de facer, e son costosas. Dende o ano 2009, 120 millóns de euros destinados pola Xunta de Galicia para reestructuracións e concentracións parcelarias. Hoxe, como decía, lle demos o visto bo a 3 novas zonas de concentración, 2.300 hectáreas e máis de 3.000 propietarios afectados. Por lo tanto, se poden imaginar a complexidade de levar adiante estes procedementos que, por outro lado, son indispensables. As 3 novas zonas que hoxe decretamos están unha en Baños de Molgas, 21 explotacións, outra en Caldas de Reis, en Santa María de Bemil, 62 explotacións, e a terceira en Abadín, en Santiago de Montecelos, no Concello de Abadín, 29 explotacións afectadas. Seguimos con este proceso, a nosa previsión este mesmo ano, engadindo as que decretamos o ano pasado, falamos de 28 concentracións parcelarias iniciadas, que ademais coincide un compromiso asumido pola Consellería de Medio Rural. Ao mesmo tempo que se abren novas concentracións, hai que ir pechando as que estaban abertas, e neste mesmo período se pecharon 23 concentracións parcelares que xa están en vigor, repartidas e sendo explotadas polos novos propietarios as súas parcelas. Por lo tanto, abrimos 28 e pechamos 23 nestes últimos 2 anos. Iso engadías as outras moitas que se foron pechando nos últimos anos, que supoñen un investimento de 118 millóns de euros e, sen unha dúbida, moitos beneficios. Cambiando de Consellería, Consellería de Política Social, varios acordos importantes. O primeiro ten que ver coa programa Mentor. Hoxe acordamos autorizar a tramitación dun novo contrato para a xestión do programa Mentor, que un programa, son, por certo, 20 millóns de euros ata o ano 2028, e o que busca algo tan fundamental como axudar
a aqueles rapaces e rapazas de entre os 2.500 que a día de hoxe están tutelados polo Sistema de Protección da Xunta de Galicia, nas diferentes modalidades, nun centro, nunha familia acolledora, sempre a opción prioritaria, queremos que sexa mayoritaria, pero en definitiva son 2.500 e conforme van medrando, van cumprindo anos, se achegan á idade adulta, é necesario ir orientándose e ir asegurando a inserción laboral e facilitando todo o posible destes rapaces e rapazas tutelados. Cada ano son unos 630 rapaces os que se acollen a este programa, que xa digo que intente darlle todas as facilidades e preparalos para acceder ao mercado laboral e que se poidan emancipar e facer unha vida absolutamente independente e de acordo ás súas capacidades. Por lo tanto, isto exixe un procedimento de tutoría, de asesoramento, de seguimento importante e complexo, e para iso hoxe autorizamos este contrato, que son 20 millóns de euros ata o ano 2028. Outro acordo proposto pola Consellería de Emprego, que ten unha importante ramificación social, é o que ten que ver coa regulación, coa normativa que os aprobamos para regular as empresas de inserción. Son 14 agora mesmo en Galicia, están atendendo ao redor de 250 persoas en situación de especial vulnerabilidade que nestas empresas reciben formación, adquiren experiencia laboral e se pode incorporar con normalidade ao mercado de traballo ordinario. Por tanto, o que fixemos hoxe foi darlle o visto e prace a un decreto que vai regular novos mecanismos que facilitan dúas cousas. Por unha banda, o rexistro de acreditación destas empresas de inserción. O que queremos é facilitar que se poidan crear estas empresas, que, sen unha dúbida, son beneficiosas e funcionan e estas persoas necesitan, e tamén poder, a través delas, a existencia destas empresas, axilizar a incorporación destas persoas especialmente vulnerables ao mercado laboral. Os cambios son varios cambios, pero por citar dous significativos. Se reducen os prazos para que estas empresas e os trámites se poidan crear, e por outra tamén é máis sinxelo para as persoas que queiran acreditar unha situación que lles permite acceder a estas empresas que o poidan facelo. Bastará a partir de agora unha valoración que realicen os servizos sociais ou alguén que este sendo receptor da Risga para acreditar directamente, sin máis trámites, que poden acceder a estas empresas e os servizos que prestan. Outro acordo de política social anunciado onte no Parlamento, moi importante, o que ten que ver coa orden dirixida aos concellos para crear prazas de escolas infantís. Creo que levamos unha posición pioneira neste ámbito. A primeira comunidade, xa o dixemos moitas veces, en proporcionar a gratuidade universal nas escolas infantís para todas as familias e coa independencia de quen este xestionando esa escola. Son 50 millóns de euros este curso, máis de 30.000 familias e aforro medio entre 1.500 e 2.000 euros. Eu creo que son un recurso, a parte das moitas vantaxes das que xa falamos moitas veces, un recurso de conciliación fundamental. Isto está permitindo que a día de hoxe teñamos unha das mellores ratios non só de España, sino probablemente de Europa, de matriculación no primeiro ciclo de educación infantil de 0 a 3 anos. Estamos falando de máis de un 50%, que xa digo é unha das máis altas de España e probablemente de moitos países europeos. Por lo tanto, queremos seguir aumentando esta ratio, queremos seguir facilitando tanto a educación destes rapaces e rapazas dende o principio como de todo o que ten que ver coa conciliación, e para iso impulsamos este acordo 34,8, prácticamente 35 millóns de euros, e o objetivo é incrementar a oferta deste tipo de plazas en aproximadamente un 11% máis. Serían 3.400 plazas que nos levaría a chegar a case 35.000 cando todo este programa, esta orden, este desenvolvida. Financiaremos as prazas creadas por concellos, por administracións locais en xeral, dende 1 de xaneiro do 21, é dicir, se poden acoller prazas que xa estén creadas ata o 15 de setembro de 2024. Financiaremos tanto a construción de novas escolas infantís como rehabilitación de inmobles que agora mesmo non teñen utilidade e que se pode facer unha obra de rehabilitación e adicalo a escolas infantís, dar unha nova vida con esta finalidade. Cales son os importes? Para prazas creadas durante o ano 2021, 9.200 euros por plaza, para o 2022, 9.200 euros por praza, creadas no ano 2022, 2023 ata 10.600 euros por praza e 2024 6.200 euros por praza. Isto forma parte dos fondos MRR asignados a Galicia, ten un pouco que ver cos niveles de execución e coa posta en marcha dos programas aos que me refería a semana pasada, cos cartos que a Galicia se lle confían dentro destes fondos europeos.
Seguindo no eido de educación, neste caso xa educación para rapaces e rapazas de máis idade, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deulle o visto bo os currículos educativos que restaban para completar o currículo xa aprobado, recordan vostedes, no pasado Consello de Educación Infantil. Hoxe fixemos o propio cos currículos de primaria, de secundaria e bacharelato. Saben vostedes, bueno, xa non vou repetir cousas xa coñecidas, todas as complexidades, o retraso de execución, a necesidade de cumprir os trámites unha vez que, con moito retraso, o Goberno Central puso a disposición a súa parte dos currículos. O Goberno galego, o borrador, xa o puso a disposición da comunidade educativa dende o mes de abril, pero era necesario facer a aprobación definitiva e formal. Iso é o que facemos hoxe. Hai varias novedades, por dicirles algunhas, estarán a súa disposición, por suposto, os currículos. En educación primarias, reforzase a área lingüística, 2 horas máis de galego e de castelán. En sexto, se impulsarán as competencias STEM na materia de ciencias naturais. En secundaria, reforzase a área científico-matemática coa nova materia que se introduce no currículum de tecnoloxía e digitalización, e no que ten que ver co de bacharelato, establecese unha materia optativa enfocada a unha formación máis competencial e especializada nas áreas de xeografía, arte, historia e patrimonio de Galicia. Hai máis novidades, pero estas son as máis significativas. Por suposto, poderán consultar todas as demais. Unha vez aprobados, adquiren todo o seu vigor, pero insisto que no mes de abril eran coñecidos e permitían tanto as editoriais como os centros educativos facer as súas programacións. Cambiando de área, vicepresidencia primeira, na parte de economía, hoxe aprobamos, tamén adiantado onte, o programa Bonos Activo Comercio, que busca reactivar e dinamizar, se pode imaginar, un sector especialmente danificado nos últimos anos, especialmente nos anos de pandemia e tamén agora por as circunstancias económicas. Por lo tanto, o que queremos é estimular as compras e, por lo tanto, as ventas no comercio de proximidade. Na primeira edición, este programa chegou a 230.000 clientes e agora modificamos, establecemos, elevamos a cantidade do bono, a cantidade que abona a Administración, establecemos, foi o que aprobamos, un sistema que arbitra un bono desconto por valor de 30 euros para usar en todos os comercios que se adiran. Por dares algún detalle, o desconto vai depender, lógicamente, do importe da compra. Compras entre 20 e 30 euros, desconto de 5 euros. Compras entre 30 e 50 euros, desconto de 10 euros, compras por riba dos 50 euros, desconto en cada compra de 15 euros. Se porán en breve en marcha xa, en un par de semanas, 3 como 8 esperemos, e o prazo de utilización será ata o 15 de decembro. Imos destinar 5 millóns de euros nesta edición dos bonos e a previsión de movilización, si funciona como o ano pasado, e probablemente funcione bastante mellor porque os descontos son maiores, son 17 millóns de euros que boa falta fan no noso comercio de proximidade. Cambiando de consellería, que hai varias consellerías afectadas, pero bueno, empezo polas obras que impulsa a Consellería de Infraestructuras. Quero falar das actuacións feitas pola Xunta de Galicia nas zoas afectadas polos incendios de principios deste verao, eses incendios forestais que arrasaron a cantidade importante, moi importante de hectáreas e tamén afectaron a moitos bens que era necesario reparar e reparar con urxencia. Por lo tanto, a Xunta actuou dende o primeiro momento, non só a través da convocatoria das axudas, cuso estado de solicitudes comenzo os mecanismos de pago, ahora me referirei tamén, foi abordado pola Consello da Xunta de Galicia, pero xa inmediatamente había obras que non podían esperar prácticamente nada. Esa Xunta de Galicia, por exemplo, no Concello de Folgoso do Caurel, recén rematados os incendios, xa empezou a facer obras de reparación de danos que se produciran na rede de abastecemento e que supoñían que os veciños non tuveran este servicio fundamental. Por lo tanto, a Xunta de Galicia empezou con trámite de urxencia estas obras que se rematarán en breve, pois leva un tempo de execución, foron 200.000 euros, o que fixo o Concello da Xunta de Galicia foi ratificar esta urxencia destas obras que, insisto, xa se estaban executando nada máis rematar os incendios porque afectaban abastecementos de auga para a vecinanza, 200.000 euros. Fora desto, como decía antes, saben vostedes que a Xunta de Galicia inmediatamente convocou procedementos de axuda con os prazos, con os trámites que esperábamos foran sinxelos e tamén con os prazos de solicitude de tramitación que tamén queríamos simplificar moito, pois coa finalidade que todo o mundo se pode imaginar e que anunciamos de que as axudas se poideran empezar a pagar canto antes. Isto un pouco en contraste, hai que decirlo porque así,
coas axudas de outras administracións, as únicas coñecidas son as anunciadas polo Goberno Central xa hai casi 3 semanas que decía que estas zonas afectadas polos incendios, non todas, pero a meirande parte das afectadas en Galicia por eses incendios estaban baixo amparo, baixo paraugas da declaración de zona catastrófica, pero dende entón nada máis se souba. É certo que pasaron casi 3 semanas cun anuncio que por ahora é un anuncio publicitario, se me permiten decirlo así, porque mentre non se publique e non empece a contar os prazos, non sepan as condicións, é moi difícil calificalo de outra maneira. Nos pensamos que hai outras formas, outros xeitos mellores de actuar, foi o que fixemos, aprobar esas axudas, insisto, facer trámites sinxelos, prazos curtos, para poder empezar a facelas efectivas, que é o que a xente necesita. Bueno, pois facer un primeiro balance, non están xa o prazo de solicitude pechado en todas as axudas, menos nas axudas relativas á vivenda, porque ali é necesario elaborar proxectos e, por lo tanto, había que dar un poquinho máis de prazo, pero, a salvo disas, a día de hoxe, con o resto das axudas pechadas, a Xunta recibiu 685 solicitudes, por un valor aproximado de 5 millóns de euros. Insisto que faltan algunhas relativas a vivendas. Xa temos bastantes de vivendas, pero podría faltar algunha máis. A intención, como anunciaba hai uns días, é empezar a pagar xa. De feito, hoxe tomamos un acordo para que as axudas da Vicepresidencia Primeira, que son as dirixidas a estabelecementos comerciais, industriais e turísticos que sufriran danos, recibimos aí solicitude de axuda por 106.000 euros, hoxe activamos, hai 3 solicitudes de axuda por valor de 106.000 euros, hoxe activamos xa o procedimento para facer o pago e, polo tanto, non máis alá de 2 semanas antes de que remate este mes, os beneficiarios que teñan dereito a elas xa terán cobrado. Por tanto, hoxe tomamos este acordo para que o pago se pudera facer efectivo en 2 semanas, os se devoran de pago, en 2 semanas como moito, percibirán as cantidades. E o resto das axudas estarán totalmente desembolsadas, esa é a nosa intención, antes de que remate este ano, antes do 31 de decembro, e se podemos, canto máis antes do 31 de decembro, moito millor. Pero creo que incendios producidos no mes de xullo, que antes de que remate o ano están as cantidades desembolsadas, vendo como se manexan outras supostas axudas, creo que é algo salientable. Por darlles algún dato máis, das 685 solicitudes, é certo que a gran maioría, máis de 600, son peticións de axuda para reposición de explotacións agrogandeiras afectadas polos lumes. Aí hai 2,2 millóns de euros solicitados. Se inclúen axudas para reparacións de bens e maquinaria agrícola tamén e compensacións pola perda de colleitas ou de produción a causa dos incendios. Son 639 solicitudes, concretamente por valor de 2,2 millóns de euros. Despois hai 20 solicitudes, 1,7 millóns de euros solicitados por propietarios de vivendas afectadas polos lumes. Recórdolles que neste caso podemos o 100% se é vivenda habitual, cun límite de 122.400, e se é residencia non habitual, nós sí que a cubrimos, polo que anunciou o Goberno Central, aquí non tería ni siquiera cobertura, para outros serían só 15.000 euros, esta non estaría ni siquiera cobertas, o límite da axuda podría chegar a 61.200 euros, ademais das axudas para o ensobal, 15.000 ou 5.000, dependendo se é ou non vivenda habitual. A día de hoxe, xa digo, recibimos 20 solicitudes por valor de 1,7 millóns de euros. O prazo, é certo que remata o 2 de novembro, pero polo que estamos vendo e polo que nos din e polos contactos que estamos mantendo, parece ser que unha gran maioría das solicitudes estarían dentro destas 20. Non obstante, o crédito está aberto para intentar atendelas a todas e, dende logo, estas que se están solicitadas a día de hoxe para intentar pagarlles antes do 31 de decembro. Despois hai outras 7 solicitudes de titulares de infraestructuras de uso público, 202.000 euros. Estos son, sobre todo, montes veciñais en man común que queren reparar elementos estruturais nos seus montes, sinalizacións de espacios protegidos, en fin, todo tipo de mobiliario que estaba instalado nestes montes e que resulta danado polos incendios. As 7 solicitudes e o importe total das axudas que se solicitan son 202.000 euros. Despois hai 11 solicitudes por valor de 173.000 euros, a axuda total que piden para terreos cinexéticos ordenados, os TECORES, con
protexer os solos que foron danados polos incendios e recuperar estes hábitats, 173.000 euros, 11 solicitudes. E, por último, como adiantaba ao principio, houve 3 solicitudes de estabelecimentos comerciais, industriais e turísticos que sufriron danos nas súas instalacións, vehículos ou maquinaria. 106.000 euros, estas son as que os cedimos a orden de pago, xa digo que en 10 días, 2 semanas, terán as cantidades ingresadas, ou así, dende logo, esperamos. Insisto que o resto, tope 31 de decembro, esperemos que sexa bastante antes. A isto hai que engadir ao redor de 300.000 euros, eso estamos falando todavía cos concellos, para reparar danos en bens municipais ou gastos que os concellos, axudarlles a pagar os concellos gastos que tiveron por mor dos incendios. En isto estamos aínda falando con eles, faltan que aporten documentación restante, pero son 5 concellos os que o solicitaron ou van a solicitar axudas, e calculamos, estimamos unha cuantía ao redor dos 300.000 euros que se engadirán a estas cantidade que lles decía, 4,7 millóns de euros, casi 5, que suman as solicitudes recibidas a día de hoxe na convocatoria de diferentes órdenes e engadir, ademais, esa obra por valor de 200.000 euros que está facendo Augas de Galicia no concello de Folgoso para atender esas necesidades urxentes de abastecemento e que se están en execución. De feito, están xa a piques de rematarse. Por último, un importante acordo relacionado proposto pola Consellería de Medio Ambiente, pero que, sen ninguna dúbida, ten afectación e impacto en moitos eidos, me atreví a decir, de todo tipo na nosa comunidade autónoma. Me explico. Saben vostedes que o Consello Consultivo avalou dun xeito que non admitía ninguna dúbida a capacidade da Xunta de Galicia para asumir plenas competencias en materia de xestión do litoral sen ter, decía literalmente, que modificar o Estatuto de Autonomía, dado que tal como está redactado e tal como está o ordenamento xurídico, non lle cabían dúbidas nin ao Consello Consultivo, nin a Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia, nin a bastantes xuristas consultados, de que era posible asumir esta competencia sin modificar o Estatuto de Autonomía. De feito, tiñamos esta competencia atribuída e, por lo tanto, a podíamos desenvolver en opinión destes ditámenes xurídicos. É certo tamén que foi un asunto que plantexei directamente ao presidente do Goberno na miña visita a Moncloa, asuntei o informe do consultivo. Certo que despois nos diriximos ao Goberno, a ministra portavoz, que foi a interlocutora, que nos dixo que seguían estudiando este tema, sin que a día doce obtivéramos ningunha resposta, pero ao mesmo tempo vimos como as actuacións que siga adoptando o Goberno central poñen o noso entender e o entender de moitas persoas en Galicia, e mesmo, non sei se acaban de dicir claramente, pero poderías entender, de alguna forza política máis, se poñen en risco proxectos estratégicos para a nosa comunidade, industrias claves para Galicia, e, se me apuran, o noso medio de vida, o xeito de vida no litoral de moitos galegos e galegas. Eu volvo a decir, por enésima vez, non discutimos os obxectivos do cambio climático, ni moitísimo menos, non discutimos a necesidade de preservar o medio ambiente, o que discutimos son as decisións que se adoptan para facer o posible no Goberno central, que levan a expulsar do litoral gran parte da vida social e económica que agora mesmo existe, o din literalmente nese texto que se nos remitiu, recuperar ou volver ao estado de hai 70 anos. E, xa digo, estas últimas reformas do Goberno central están a afectar tamén agora mesmo e a frenar inversións importantes, unha vez que se frenen probablemente non teñan volta atrás no litoral galego, ampliación de industrias, en definitiva, creación ou continuidade de industrias clave que levan toda a vida aí absolutamente respetuosas co medio ambiente. Por lo tanto, conscientes de que temos plena capacidade para a xestión do noso litoral e de que ninguén coñece a costa galega mellor que os propios galegos e, por lo tanto, o seu goberno, ou sea, a Xunta de Galicia, o Consello da Xunta de Galicia, decidiu impulsar a primeira Lei de Ordenación do Litoral de Galicia para regular a nosa costa cunha tripla perspectiva. Perspectiva económica, perspectiva ambiental e perspectiva social. Por lo tanto, o Consello da Xunta de Galicia autorizou o comezo deste proceso. O comezo pasa por someter, abrir un procedimento de consulta pública durante o prazo dun mes, que implicará, ademais, e acto seguido, unha rolda de contacto cos sectores afectados pola regulación costeira actual para intentar, entre todos, xa digo, baixo convencemento, con argumentos legais moi sólidos,
de que temos esa capacidade, ao final, propoñer ao Parlamento a aprobación dun texto normativo que xere o máximo consenso e que teña a máxima utilidade posible. Que é o que buscamos con esta normativa? Pois cousas que non están feitas a día de hoxe, polo menos non están feitas de acordo cos intereses xerais de Galicia. Queremos definir e concretar a franxa costeira sobre a que Galicia ten esa competencia exclusiva, establecer que usos e actividades pode albergar cada parte da costa galega en función das súas necesidades, do seu estado, do que haxa que preservar, identificar tamén as actividades estratégicas para Galicia nesta franxa, queremos ordenar o seu desenvolvemento e, ademais, garantizar, insisto, por enriba de toda a protección do litoral, somos os primeiros interesados. Queremos tamén establecer os criterios para outorgar novas concesións e autorizacións no litoral e, por último, moi importante, simplificar os trámites administrativos para obter permisos que permitan, cando proceda, realizar actividades na franxa litoral, sempre con todas as garantías normativas e legais. En definitiva, damos un paso adiante para ordenar e impulsar o noso litoral, o abeiro das competencias que temos, do mesmo xeito que están a facer outras comunidades autónomas, algunhas o Goberno central les dá moitas facilidades, a nós se nos poñen argumentos legais cos que non estamos de acordo, xa non o Goberno da Xunta de Galicia, non están de acordo os expertos jurídicos consultados pola Xunta de Galicia, polo tanto, creemos que é necesario este paso adiante, comeza, polo tanto, a tramitación desta lei e agardamos que sexa un texto útil, dende logo un texto necesario e que teña o maior consenso posible, eso será garantía de que será eficaz e duradeiro. E estes son os asuntos principais acordados hoxe e quedo, como sempre, a súa disposición. Presidente, sobre este asunto entendemos que a Xunta asume que xa ten as competencias no litoral e non necesita pedir un traspaso de competencias, senón que legisla sobre unha competencia que xa ten. E unha segunda cuestión tamén. Hoxe remata o prazo que a vicepresidenta Calviño lle dera ás comunidades autónomas para que presentasen proxectos para a adenda do plan de recuperación do Goberno Central. Non sei se nos pode decir en que consiste o presentado pola Xunta de Galicia. E unha terceira cuestión máis concreta. Os directivos de Stellantis esperan aínda ser recibidos polo Goberno Central para explicarlle a necesidade de electricidade de alta tensión para a factoría de Vigo. Ainda non recibiron resposta, están fora dese mapa de rede eléctrica. Vostede que perspectiva se ve? Grazas. Moi ben, vamos a ver. A primeira, sí, efectivamente, creo que dio clarísimamente o dictamen do Consello Consultivo, máximo órgano para as consultas jurídicas do que dispón o Goberno da Xunta de Galicia, por lo tanto, a Xunta de Galicia, e o que di é que temos esa competencia. É certo que non tiñamos ningún inconvinte en entrar en conversas, e isto intentamos co Goberno Central, matizar todo isto, que buscábamos non buscamos ningún tipo de conflictividade xurídica, o que buscamos é a máxima seguridade, por lo tanto, pode que houbera outras maneiras de facelo. Desde logo, o que non é admisible é que non haxa absolutamente ningunha que se nos diga que non temos ningún dereito a ter ningunha opinión, ningunha capacidade para ordenar o noso litoral, mentras vemos que se adoptan acordos e se adoptan normativas que van totalmente en contra dos intereses de Galicia, do seu sector económico e creo que da inmensa maioría dos galegos. Por lo tanto, dado que se nos recoñece esta capacidade orixinaria, xa atribuída polo sistema competencial, o sistema normativo, polo noso Estatuto de Autonomía, a exercemos despois de facer as consultas pertinentes. Por lo tanto, agardo o mesmo respeto por parte do Goberno Central que está tendo con outras comunidades autónomas, agardo que leran, xa vai para un mes e medio, un dictamen que non ten moitas follas, creo que é fácil de ler porque máis está moi claro, e agardo que a cooperación institucional absoluta. Aquí se trata simplemente de actuar en beneficio dos intereses de Galicia, visto que as actuacións do Goberno Central neste senso non van nesa dirección, o Goberno Xunta de Galicia ten o deber de adoptar o acordo que acaba de adoptar, insisto, con base absolutamente legal e con todas as garantías, senón en ningún caso o tomaríamos, cando menos non na nosa opinión, na opinión dos xuristas que asesoran e avalan as actuacións da Xunta de Galicia. Respecto á segunda pregunta, sí, efectivamente, hoxe remata o prazo otorgado pola vicepresidenta económica do Goberno, pola señora Nadia Calviño, para que se fixeran suxestións dende as comunidades autónomas e, por tanto, tamén dende a Xunta de Galicia para a utilización deses alrededor de 75.000 millóns de euros que eran a segunda parte dos fondos Next Generation. Unha segunda parte que non é como a primeira, unha parte que consiste en créditos que, por lo tanto, deben ser devoltos
polas empresas que agora mesmo, en moitos casos, xa están devolvendo os créditos ICO, solicitados non hai moito tempo, e que, sobre todo, o que están vendo é que hai unha parte moi importante, igual, cando menos de importante, senón máis en cuantía, que a que sobre agora se nos pide opinión, e que son fondos que non é necesario devolver, son axudas para poñer en marcha proxectos. Por lo tanto, o que lle contestamos con todo o respeto á señora Calviño, que sin persuicio, por suposto, de que se coñecemos máis detalles daremos a nosa opinión sobre a utilización deses fondos, non entendemos como coas cifras de miles de millóns que a día de hoxe están sin mobilizar, cos proxectos que se están quedando fora de PERTES mal diseñados, como se pretende, parece ser, pasar páxina sobre todo isto e empezar a falar xa, a decirlo, un linguaxe máis actual, pasar de pantalla, cando na primeira pantalla é fundamental, sigue todavía todo por aclarar. Por lo tanto, insisto en que, con todo o respeto e sin negarnos a falar de nada, o que hai que falar agora mesmo é dos PERTES, das axudas a fondo perdido, das oportunidades para os proxectos galegos que van crear miles de postos de traballo e que a día de hoxe non saben absolutamente nada. Por lo tanto, contido da miña carta de resposta da Xunta de Galicia, insisto, con todo o respeto e sin renunciar a falar de todo, e agradecemos que se nos pregunte, é decir que non podemos dar por entendido que xa non hai nada que falar desta parte, porque hai moitísimo, miles de millóns que a día de hoxe non se está movendo e que, como as cousas sigan así, corren o risco de perderse para nós. Probablemente se sean aproveitados noutros países, pero aquí non aproveitarían. Por tanto, volvemos a insistir, e volvo a insistir na carta, en que ou isto ou se mobiliza xa, ou se modifican criterios de PERTES para que poidan entrar proxectos que merecen entrar desde todos os puntos de vista e que siguen os criterios que se nos dixo que había que seguir, ou, pasa que cada vez queda menos tempo, se descentralizan, se lle otorgan máis cantidades para xestionar as comunidades autónomas, que creo que estamos amosando claramente que na parte que nos toca, na parte que se nos transferiu, insisto, 60% do que realmente din que nos pasaron, un 40% ainda non chegou, pasou unha semana e sigue sin chegar, estamos demostrando que sabemos como xestionarlos e que os imos aproveitar. Eu xa sei, decía unha ministra do Goberno, que el dinero europeo sale por las orejas, será o Goberno central que o ten embalsado. A Galicia, dende logo, non chegou e cada vez falta menos tempo. E respecto á terceira pregunta, un pouco máis do mesmo. A primeira fábrica de automóviles de España se queda fora dun PERTE diseñado para precisamente todo o contrario, algo estará fallando. Por tanto, esa reunión se ten que producir e os antecedentes non permiten ser moi optimistas. É imposible de entender, sobre todo despois das promesas e despois do compromiso firme da portavoz do Goberno, que estuvo aquí outro día e dixo que ningunha dúbida para o apoio aos Stellantis, que nos enteremos de repente que o Goberno central considera non prioritario, non importante, polo tanto, non merecedor de atención e de investimento, a moi alta tensión para a primeira fábrica de automóviles de España, que di que a necesita e que probablemente sexa un dos criterios fundamentais para seguir medrando e para seguir asentándose, para seguir creando riqueza e emprego en Galicia como fixo toda agora. Por lo tanto, moi difícil de entender, espero que haxa unha rectificación neste sentido, e igual que espero que se nos aclare canto antes cal é a alternativa que se nos adiantou. Tamén foi algo que me dixo que iba a suceder o presidente do Goberno cando me recibiu na Moncloa, pero é certo que pasaron xa moitas semanas e seguimos sin saber nada. Eu agardo que a solución que se plantese entenda que están aí os fondos de recuperación e resiliencia, os Next Generation, para ser utilizados. Agardo que a solución non sexa tirar de outros fondos que se poden utilizar para outras cousas e mentas deixar eses cartos aí que se perdan e que os aproveiten outros. Espero que a solución que se plantese vaya no senso de rectificar e desembalsar, aínda que sexa pasando as comunidades autónomas, os fondos Next Generation, que agora mesmo tiñan que estar xa aplicándose en proxectos de automóvil, por exemplo, e non o están facendo. Agardemos cal é esa solución, espero que impere a cordura e que non pensemos que xa non vale a pena, xa están aburridos os fondos Next Generation no Goberno central e agora miramos para outras fontes de financiación que están para outras cousas tamén. Sí, presidente, varias cuestións. A primeira, tras a convocatoria que lle fixo os alcaldes para reunirse con eles o vindeiro mes, nin Fraga, nin Feijóo, nin Touriño convocaron os alcaldes cos delegados territoriais da Xunta. Quería saber cal é o motivo que lle levou a vostede a facer este tipo de convocatoria. Sabe que en Vigo o interpretan como un interés pola súa parte de promocionar
a súa candidata do PP en Vigo e que por iso fixo esta convocatoria desta maneira. Quería recabar a súa opinión ao respecto. Despois, en canto a aplicación da LOMLOE, quedan prohibidos a partir de agora os concertos cos colexios que segregan por sexo. En Galicia hai que renovar esos convenios. O ano que ven tamén quería saber cal é a súa opinión, se a Xunta de Galicia vai a cumprir a legislación e vai a deixar de subvencionar a estes colexios que segregan os alumnos en función do sexo. E unha última cuestión, porque o Goberno abriu esta semana o procedimento para instalar fora de Madrid a sede da supervisión da inteligencia artificial. En Galicia hai 3 cidades que aspiran a albergar esa sede. Sei que a Xunta quere que sexa unha soa. Gustaríame saber por cal das 3 cidades aposta a Xunta de Galicia, si por A Coruña, Santiago ou Ourense. Moi ben. Vamos a ver, sí, efectivamente, usted decía ningún... Son o primeiro presidente da Xunta de Galicia que ten estas reunións cos alcaldes das cidades e as despraza ás cidades. Eu creo que non pasa nada. Con 20 creo que proveitoso acercarse, cando estamos falando de encontros locais, o lugar onde se encontran eses alcaldes e alcaldesas cos que me vou reunir. Por lo tanto, creo que é algo bo, unha iniciativa novedosa, decidín que fora así, creo que foi ben acollido, sinceramente. O lóxico é que me acompañe a persoa que normalmente é interlocutor, representante da Xunta de Galicia, nesas cidades onde están as delegacións, e, por lo tanto, quen ten interlocución normal e, por lo tanto, quen pode contribuir a que esa reunión se desenvolva con maior coñecemento posible. Isto parece ser que vostede me decía que en Vigo non se acepta. Dígame vostede algunha actuación da Xunta de Galicia que ao alcalde de Vigo lle pareza ben. Tanto como se isto fora unha novedade. A novedade sería que isto por primeira vez lle fora a parecer ben. O cal, tónica normal e habitual, nada sorprendente, moito máis cando vemos que a día de hoxe, e a convocatoria foi de antes donte, xa hai 4 alcaldes e alcaldesas que aceptaron con toda normalidade a reunión no formato que se propuso, e incluso creo que están de acordo en que nos desplacemos alí e que este acompañado por quen son os seus interlocutores habituais no día a día. A segunda pregunta sobre os concertos. Bueno, sabe que vostede que aquí hai moitas interpretacións sobre este asunto. Sempre asumo que lle podo decir, como norma xeral, non teño ninguna dúbida, é que a Xunta de Galicia vai cumprir a lei en todos os casos. No que se refire á pregunta que me facía e en todos os demais. Unha vez que esteamos de acordo, hai moitas discusións e moitas interpretacións en cal é a interpretación aceitada da lei. E, por último, a terceira pregunta, este é un tema no que me gustaría deixarme claro unha cousa. Estamos nun procedimento competitivo, no momento en que hai outras cidades en España que tamén aspiran ao mesmo. Se falaba da cidade de Granada, leín nalgún xornal esta mañá que tamén a cidade de Valencia, nada máis 2 cidades moi potentes, como son Granada e Valencia, a día de hoxe que se coñeza, teñen a mesma intención que as cidades que aspiran en Galicia. Por lo tanto, onte hubo unha reunión, efectivamente, na que estive a Xunta de Galicia, estiveron representantes das universidades, e o que pedimos é algo moi lóxico, que intentemos chegar a un consenso entre aqueles que aspiran. Non tería, eu estou seguro que nos debilitaría moito que, mentras en cada comunidade autónoma das que aspiren, por lo menos polo que se coñece de dos, se hai unha única candidatura, por lo tanto, terá todo o respaldo que aquí non se chegara un consenso para que houbera unha única candidatura que fora a que se presentara. E o lóxico para que este consenso sexa real é que entre os aspirantes, que son 3 a día de hoxe, se poñan de acordo e reforcen a Xunta de Galicia, sen unha dúbida, estará aí apoiando e presentaremos unha candidatura forte e faremos todo o posible. Se empezamos non conseguindo ese consenso, probablemente cheguemos a unha posición moi débil cando haxa que tomar a decisión que, por outra banda, recordo, non lle corresponde á Xunta de Galicia, lle corresponde ao Goberno Central. Que eu quero que presentemos unha candidatura forte e, por lo tanto, os que mellor coñecen as condicións de cada uno son eles mesmos, están as universidades, están os concellos, están moitos asentes, deberían chegar a un acordo entendendo que, aínda que teña que haber unha sola proposta, todos, porque todos estamos en Galicia, sairíamos beneficiados. Unha aclaración para o tema dos concertos dos colexios que segregan por sexo, porque di vostede que cumprirán a lei, pero que hai moitas interpretacións desa lei, a lei di que non pode haber ese tipo de concertos, entendo que a Xunta non nos vai a renovar. Sí, decía que este tema xa foi polémico noutros momentos, había xente que decía que se estaba incumplindo a lei e non se estaba incumplindo a lei, por lo tanto, agora, se hai unha modificación que fai e elimina todas esas lagunas, volvo a decir que a Xunta sempre cumpre a lei.
Boas tardes. Eu quería lle preguntar sobre a Casa Cornide en A Coruña, quen considera vostede que é o lexítimo propietario dese inmoble? E, por outra banda, no contexto de crise actual, considera vostede que os bancos e as grandes eléctricas se están aproveitando algún xeito dos cidadáns porque están obtendo beneficios neste momento de crise? Gracias. Bueno, creo primeiro un tema que quen debería opinar en primeiro lugar, porque isto é un tema judicializado, e supoño que moito máis que se judicializará son os tribunais. Por lo tanto, cando están os tribunais de por medio, eu nos gusto, non nos guste o que digan, creo que sempre hai que remitirse a eles, porque ao final son os que van ter a última palabra. E respecto á segunda pregunta, sí, efectivamente, eu estou de acordo en que se alguén está obtendo beneficios, pois eses maiores beneficios deben ir orientados a axudar a que máis o necesita, sempre e cando non se poñan en risco, por exemplo, falando de empresas, a viabilidade desas empresas. E, por lo tanto, isto pode pasar por aumentar os salarios, pode pasar por facer algún tipo de reparto, por baixar de tarifas, insisto, sempre e cando non se poña en en perigo a viabilidade desas empresas. Por eso, a mí o que propón o que acaba de propoñer o que se acaba de propoñer a nivel europeo, a Comisión Europea, que non ten nada que ver co que se está propoñendo no Goberno Central do Goberno de España, creo que é ir na dirección axeitada. Gravar os beneficios, non gravar os ingresos iniciais, porque o mellor hai beneficios, o mellor non. Se gravan ingresos iniciais, estou falando en xeral, sin pensar en empresas concretas. Si gravamos o que se recauda sin pensar se hai beneficios, o que estamos facendo directamente é comprometer viabilidade, por lo tanto, comprometer postos de traballo e comprometer estabilidade de familias e persoas, que é precisamente o resultado contrario que queremos obter. Por lo tanto, a mí me parece unha medida moito máis axeitada, que, de novo, insisto, non é, ni moito menos, a do Goberno Central, e toda a contraria, gravar beneficios e non gravar resultados iniciais. Estou seguro que se fixera esa proposta, probablemente aquí no noso país recabaría moito máis apoio. Primeiro, os datos os ten moito máis, os ten unha resposta máis concreta a Consellería de Cultura, lóxicamente, eu vou dicir, por iso eu dicía que un tema que se non está judicializado, se vai judicializar, por lo tanto, imos ver os termos en que se judicialice, me ten que permitir antes de dar unha resposta máis concreta. Sí, dúas cuestións. Coa nova que, o anuncio que fixo sobre a lei de costas, o Goberno insistía fai nada que a Xunta ten que cambiar, hai que cambiar o estatuto, porque senón non hai maneira de que esas competencias se transfiran a Galicia. Cree que con esta nova lei que vai impulsar se vai a acabar este problema ou pode chegar a un conflito de competencias co Goberno Central? E despois, unha segunda, queria preguntarse, tamén coincide co Consello de Sanidade que os problemas que houve en atención primaria este verán foron puntuais. Gracias. Imos ver, a primeira pregunta. Ahora, efectivamente, se abre un procedimento complexo, porque sempre a elaboración dunha norma de rango legal o cada un terá que tomar as súas decisións. Insisto en que nós tomamos este acordo despois de non ter resposta sobre o dictamen no que se sostenía que podíamos facer isto, despois de ver como esta mesma semana anunciábamos que presentaríamos un recurso no Supremo frente ao regulamento de costas, porque vemos que se siguen dando pasos que nos obligan a reaccionar sin ninguna dúbida. Agora empezamos con esta apertura de consulta pública ao procedimento de elaboración. É certo que se o Estado se opusera, se o Goberno Central se opusera, que eu agardo que non, tería que facelo cando haxa un acordo que lle permita plantexar este recurso, pero durante o proceso de elaboración, en calquer momento, se pode abrir unha bilateral, ter conversas de calquera tipo, se o que queremos é seguridade xurídica, e chegar a acordos e que se nos recoñeza aquilo que podamos hacer e que non se fagan cousas que nos están perxudicando e que non tenían volta atrás. Por lo tanto, mantendida dende o principio, e veremos cal é a actitude do Goberno Central. Espero, se digo, que cousas que, sin ninguna dúbida, non farían con outras comunidades autónomas, non crean, nin pretendan creer que se pode facer con Galicia. Ahora, se queren falar en calquera momento, nós creo que temos toda a nosa capacidade para tomar a decisión que tomamos. E a outra pregunta? O de puntuais. Bueno,
creo que acabamos as épocas do Brao, e máis esta, coas circunstancias nas que chegábamos de escaseza de persoal, sobre todo de persoal médico en primaria, que nunca negamos, sino todo o contrario, facían que a situación fora, que se prevera que fora unha situación moi difícil. Creo que en Seral, coa extensión que ten Galicia e co aumento, ademais, de visitantes que tivemos, con todas as áreas sanitarias, creo que pasamos unha temporada de Brao pois, relativamente tranquila e relativamente normal, que é o que aspirábamos. Por lo tanto, creo que sí, que non vou a negar que houve incidencias, as houbo todos os anos anteriores e probablemente as anos seguintes. O que queremos precisamente é intentar minimizalas o máximo posible, por eso estamos tomando as medidas que non vou a repetir porque esas son coñecidas e por eso estamos intentando que o Goberno Central tome as súas. Canto máis tempo tarde en tomalas, máis incidencias se producirán no futuro. Moi ben, pues moitas gracias. Sí. Sobre a aplicación da nova lei educativa. Vostede onte no Parlamento dixo que, entre outras cousas, intentaría a Galicia que non se pudiesen pasar con asignaturas suspensas. Non sei como vai a concretar a Xunta esta cuestión, se vai a plantexar algo o Estado ou vai facer algunha excepción en Galicia ao respecto disto. Gracias. Pois por eso lle digo que a lei ten unhas cousas, ten unha redacción que deixa unhas cousas determinantes e sin posibilidade de ninguna interpretación, outras moitas que non. Por lo tanto, veremos agora unha lei polémica, unha lei que se fixo sin consenso, a súa aplicación. Cando as leis se fan sin consenso, despois, normalmente, tampouco son moi claras e intentan evitar os problemas e, ás veces, dificulta moito a súa aplicación. Por lo tanto, veremos o que pasa con esta lei e veremos, a parte, que nos corresponda a nós para intentar adaptar os erros que consideramos que teña esta lei e intentar que non sexan máis prexudiciais do que xa se aventura que van a ser. Eso que decía o conselleiro de Educación, que faremos unha aplicación laxa da lei e perfectamente compatible co que estou dicindo e coa lei a nosa postura. Non imos incumplir a lei, pero en todo aquelo que, dada a súa redacción, permita amortiguar cousas coas que non estamos de acordo, o faremos, insisto, sin incumplir nunca a lei. Por lo tanto, creo que respondo a súa pregunta, e mesmo a que se me fixo antes sobre ensino concertado. Moi ben, moitas gracias.